O agradecemento é para a xente da Catedral de Tui que nos botou unha man. Eu sei que me vai a facer a poñer unha tachadura porque lle vou facer unha faena, pero teño que decilo ao primeiro agradecimiento e pido de verdade un forte aplauso para don Avelino Bouzón, que está aquí con nós. Avelino lo sabe todo de Tui e de Rosendo Salvado e dende o primeiro momento nos axudou que a súa generosidade. Hoxe mesmo estivemos os dous en unha certa complicidade emocional, intelectual e emocional, mirando as cartas manuscritas de Rosendo Salvado, casi sin tocarlas, con un agarimo infinito, es decir, esas cartas que él mandaba a súa familia, aos troncos, a súa nai, en fin, él escribiu máis de 10.000 cartas dende Nova Nursia, e delas algunas se conservan na catedral. Moitas gracias, Avelino. E moitas gracias o deán da catedral, que tamén nos acompaña, don Santiago, que nos abriu as portas, que creo que o fabriquei, non sei ben os cargos da catedral, e teño que pedir, xa por algún pecado que cometimos, teño que pedir absolución, porque ides ver imágenes da catedral de Tui, da catedral de Tui, que nunca antes pudistes ver. Imágenes feitas no interior da catedral con un dron. Non sei se estaba permitido, pero nos os fixemos, así que pido de antemán absolución polo pecado, pero son unhas imágenes do órgano espectaculares que ides a disfrutar. Teño que pedir teño que dar as gracias tamén aos membros do equipo que hoxe me acompañan, o noso produtor executivo, que é o presidente da Fundación Mondariz Templo del Agua, Francisco González, porque entre Mondariz, entre os Peinador e Rosendo Salvado hai un nexo e unha conexión. Eles se coñecían, se escribían correspondencia cando Salvado estaba en Roma. Sei que o presidente da Fundación, Francisco González, trae un pequeño agasallo para o señor obispo. Eu pediríalle que lle faga o regalo. Unha medallita de película. Medalla de Rosendo e o bien manda de corredor sacerdote, y lo que trato de decir con eso es que choca llegar a Australia, llegar a Perth, muy lejos, a 11.000 kilómetros, y encontrar un café que pone Café Breakfast Rosendo Salvado. Bueno, é un detalle simbólico. Tamén nos acompaña que na serie ides ver no papel, máis ou menos, digamos, simbólicamente do propio Rosendo, ¿no? Fotógrafo pontevedrés, con quen eu estuve aquí en Tui hai, que sei, xa somos moi vellos, máis de 30 anos, facendo unha serie de televisión que se chamaba Os Viaxeiros da Luz. Os que tedes máis edade, o mellor recordades Os Viaxeiros da Luz. Estivemos no estudio do escultor Juan Oliveira, dos cabalos, que coñecedes todos, e gravamos imágenes na Catedral de Tui. O noso fotógrafo Anxo Cavada, que está por aquí, bueno, eso, está ali, por favor, un aplauso. Bueno, Rosendo era, bueno, temos